O futuro da antiga fábrica de Cerqueira pasa por convertela nun espazo multiusos accesible e aberto á cidadanía. É a principal conclusión da enquisa municipal e o goberno local coincide nesta visión coa Asociación de Bandourrío. A antiga fábrica de Cerqueira mira xa cara ao futuro. O Concello de Ribeira acaba de pechar a súa enquisa participativa para coñecer que usos quere a veciñanza para este edificio, adquirido por medio do Plan de Sustentabilidade Turística por €500.000. Das 192 respostas recibidas despréndese unha idea clara: manter a identidade mariñeira, conserveira e industrial do inmoble, respetando a súa arquitectura pero convertelo nun espazo vivo e multiusos. Un lugar para o encontro veciñal e a actividade asociativa, pero tamén para acoller mercados e feiras, concertos, exposicións, obradoiros, cursos ou actividades turísticas. Entre as peticións da cidadanía tamén está a accesibilidade universal. Creo que todos coincidimos no que é a base do que ten que ser o edificio. A partir de aí collemos pois con moito cariño e dende logo con ganas de estudialo ben ese documento, un documento moi ben feito, por certo, que nos presentou a asociación. E agora o seguinte paso pois é licitar o que é esa redacción do proxecto. Unha visión que coincide coa proposta da Asociación Social e Cultural de Bandourrío, que durante a enquisa municipal realizou tamén un proceso de participación na rúa. A entidade reuniu máis de 1.200 sinaturas presenciais, máis de 750 apoios digitais e máis de 30 achegas do tecido asociativo. A súa proposta aposta por un equipamento público polivalente e flexible, capaz de combinar usos culturais, sociais, formativos, deportivos, comerciais e vinculados á identidade mariñeira. A partir de aí recibimos pois o que foron concretamente 192 suxerencias e todas elas pois teño que decir que basicamente na mesma liña, nunha liña respetuosa co que é pois esa fachada, esa contorna, esa identidade de Cerqueira, algo que tamén estaba claro porque ao fin e ao cabo é un edificio que conta pois con esa protección de patrimonio, que polo tanto hai que respetar e coidar e ademais creo que poñer en valor, pero que ademais a inmensa maioría da xente pois tamén falaba de adicar ese espacio a un espacio multiusos. O Concello traballa agora na licitación da redacción do proxecto. Será o equipo redactor o encargado de concretar as necesidades e propostas trasladadas pola veciñanza e pola asociación. A intención municipal é que Cerqueira se converta nun dos motores de revitalización de Bandourrío. Creo que é un traballo de todos, que é un traballo participativo e que, como dixemos desde o primeiro día, é fundamental escoitar para acertar, que é o que pretendemos pois con unha obra que creemos que vai a ser pois o epicentro desa edil e que vai a ser o epicentro desa revitalización que merece que vai a ter o barrio de Bandourrío. Cerqueira conservará así a súa identidade, pero cun novo futuro, o de converterse nun espazo público multiusos ao servizo de Ribeira e especialmente da revitalización de Bandourrío.